A igrexa da parroquia de Santa María de Macendo, no concello ourensán de Castrelo de Miño, foi o escenario elexido pola Asociación de Funcionarios para a Normalización Lingüística de Galicia para poñer fin ás actividades que durante todo o mes de Santos se viñeron desenvolvendo en moitos concellos para fomentar o uso da lingua galega na liturxia, nas necrolóxicas e mesmamente nas lápidas funerarias. Os veciños e veciñas da parroquia participaron na convocatoria dun acto de exaltación da memoria cultural e lingüística e tamén de reafirmación da galeguidade, expresando a vontade de garantir un futuro mellor para o noso idioma. Aproveitando os últimos rayos de luz que aínda nos acompañan, os últimos rayos de sol, vamos proceder a descubrir unha pequena placa, acompañados tamén por o presidente, polo señor Creu e tamén polo presidente da Asociación de Funcionarios pola Normalización Lingüística, que en colaboración co Concello de Castrelo de Miño organizamos este acto para deixar un pouco memoria e para mostrarlle o noso agradecemento, como vos comentaba, a todos os nosos antergos que aquí xacen, porque grazas a eles, nós, Galicia, sigue mantendo unha lingua e unha cultura propia. Por iso xa procedemos, sen máis, a destapar esta placa e posteriormente xa pasamos todos para dentro onde celebraremos o resto do acto. Moitas gracias. Principiaron os actos ao pé do adro da igrexa, coa descuberta dunha placa de homenaxe aos devanceiros na que se fai constar que grazas a eles Galicia segue a ter cultura e lingua de seu. Xa no interior da igrexa desenvolveuse a segunda parte do acto, coas intervencións do señor alcalde de Castrelo de Miño, o presidente da Asociación de Funcionarios, o crego da parroquia e o etnógrafo ribeirán Clodio González Pérez. A parte máis emotiva foi a sinatura individualizada perante a notaria de Ribadavia dunha acta de derradeiras vontades na que cada quen manifestou o seu desexo de que todo o relativo ao seu pasamento se realice exclusivamente en lingua galega. A xornada foi amenizada pola banda de música A Lira de Ribadavia e os acordes da zanfona de Óscar Franco.